Moi boas, son Osvaldo Digón, cómico e contador de historias. Nacín en San Román de Cervantes, en Lugo. Pero moi cativo fun vivir a Villafranca do Bierzo. En Villafranca do Bierzo non se falaba galego. Ali nin os meus amigos, nin os meus veciños, nin ninguén falaba galego. O único recordo que teño cando iba de pequeno a falar galego era na lareira dos meus avós, na súa casa. Ali todo o mundo falaba galego e encantábame. Os meus tíos, os meus amigos, o meu padriño, os meus pais falaban galego. E a min encantábame escoitar esas historias ali nesa lareira. Ese recordo leveino sempre na miña cabeza, tan bonito. Cando voltamos para Galicia, xa empecé a estudiar galego, a falar en galego máis habitualmente e a contar historias. Porque contar historias en galego é levar esa imaginación que ti tes cara fora cunha ferramenta tan maravillosa, tan bonita como é a lingua galega, na que cunha pincelada dibuixa escenarios perfectos, como por exemplo pode ser o de bater a zoca, que eu andiven batendo a zoca por aí, que quere decir andar da cá para lá. Non me digades que non é ben chulo esa expresión, bater a zoca. Por eso que cando me preguntan que para ti o galego, para mí o galego é ese recordo, esa lareira, esa familia, eses veciños, esa xente que levo sempre no corazón, e na miña imaginación, no meu maxín. E o que quero contar son esas historias que eu teño na miña cabeza, no meu maxín, cara a todas e todos vos falando galego. Por eso a miña palabra favorita en galego é maxín. Maxín, que bonita expresión. Que terá na cabeza, que terá no seu maxín? Pois contos.